asno con asma. O matasáns grosero levantouse hoxe moi cedo. Vai visitar un paciente algo fora do corrente. Unha fantasma con aso, que nin asusta nin pasa. Tuse moito, non o veo, pero esbirra que rabea. Soa está, sen compañía, nunha mansión grande e fría, encollida pola cal, desde o lugar sen unha alma. Con rúas, puches, bufanda, vai a pobre que non anda. É pálida, escuálida por non ter a casa pálida. Foi no tempo do Nadal, cando se xunta a mar. O doutor colleu as lendas